Logo da polémica desatada que tivo o seu momento álxido na movilización de hai 15 días, o Concello da Illa continúa a perfilar o plan de reordenación do tráfico nunha parte do núcleo urbano. O alcalde deféndeo argumentando que leva anos escoitando a veciños desa zona queixarse do colapso que viven esas rúas. Con todo, Luís Arosa abre a porta a modificacións substanciais. Estuda suprimir o rexistro de matrículas dos clientes non residentes que vayan ao comercio local, unha tarefa da que se terían que encargar os propios establecementos que despois estarían obrigados a pasar eses datos á policía local. Sobre todo os comercios o que dicían era de non poder, de estar apuntando, de ter que apuntar as matrículas dos non empadronados, que podía ser un engorro para eles. Propuxemos aí unha solución. A solución pasaría por facer ese rexistro a través doutro sistema nun aparcadoiro que xa está habilitado na avenida de Castelao. Esa bolsa de estacionamento quedaría dedicada para os clientes non residentes para favorecer as vendas do comercio local. Ese aparcamento é donde supostamente aparcarían sobre todo maioritariamente as persoas que van aos comercios, e se podemos evitarlle pois aos comercios ese engorro que eles, eu creo que non era un engorro, pero todo o que sea facilitarlle a vida tanto aos veciños como aos comerciantes, pois aquí estamos, que para eso estamos. O dixo no seu momento, que non estou para fastidiar a nadie, todo o contrario. Esa proposta, indicou o alcalde, xa foi trasladada aos comerciantes da illa, que quedaron en organizar unha xuntanza para valorar estes posibles cambios. Outra das súas peticións era quitar a avenida de Castelao da área restringida, unha opción que polo de agora non contempla o Concello. Polo momento non. Polo momento a avenida Castelao sigue dentro da zona residencial, a expensas de ver como, de saber si esta proposta que está encima da mesa dos empresarios lle gusta ou ven máis óptimo. Ao mesmo tempo, Arosa fala dos avances para a creación dunha nova zona de estacionamento con 300 prazas na contorna do Instituto en dúas parcelas, unha municipal e outra da Igrexa, a que xa se lle mandou unha proposta de convenio para a súa cesión. A mitad do terreno xa é do Concello, a outra mitad é da Iglesia, pero eu creo que non hai ningún tipo de problema para a firma dese convenio. O Concello xa ten encargada a súa sinalización para a súa posta en marcha en cuestión de semanas. Así que este a señalización feita, que está xa encargada, xa se encargou esta Semana Santa, estes días, antes dos festivos, pois supoño que non tardará moito, estará xa, unha vez que estea 2-3 semanas, estará xa a señalización instalada. Ademais deste novo parking fora da zona residencial, hai xa outro con 90 prazas. A eles hai que sumar esas outras 100 que, se conta co visto bo dos comerciantes, poderían destinarse preferentemente á clientela non residente.